Pois eu son Miriam Couceiro, son unha escritora galega, son bordadora e presto moitísima atención á necesidade que hai de seguir sendo diferentes, de que non todo estea completamente homoxeneizado. Por tanto, doulle moito valor a que sigamos escribindo noutras linguas que non son tan maioritarias, no meu caso, no galego, que é pois onde me sinto máis cómoda escribindo. Ata o momento, casi hasta os 35 anos non sabía que quería ser escritora, só sabía que me gustaba escribir, e foi no momento no que defendín a miña tese de doutoramento cando me din conta de que o que realmente quería era contar historias. Empecei polo ensaio, seguín polo relato e agora pois creo que o que máis me gusta na vida é poder inventar universos, mundos e cousas que creo que todas as persoas que lemos e que escribimos, que é algo que ten que ir da man sempre, pois temos ese poder, crear lugares e atmósferas que aínda non están inventadas.